Facía unha tarde de praia, pero os aficionados do Arousa preferiron tomar o sol nas bancadas da Lomba. E poñerse morenos foi o único que acadaron porque o seu equipo perdeu por 0-2 ante o Coruxo. O cadro que dirixe Javier Maté foi o que gozou das mellores ocasións de gol, aínda que non logrou materializalas ata a segunda metade, cando ademais o Arousa quedara cun home menos pola expulsión de Nelo no minuto 65 por dobre amoestación. Xa avisara Antúnez no minuto 80 con este lanzamento que se estrelou no pau. Pero máis atinado estivo Costas, só 5 minutos despois, ao bater por primeira vez a Moncho con este tiro cruzado dende a dereita. O xogador do Coruxo aproveitou o rexeitamento dun futbolista local para adiantar o seu equipo. E cando faltaban 10 segundos para que se cumprira o tempo regulamentario, Óscar Pérez sentenciaba o encontro con este golazo. A vitoria sitúa o Coruxo 11º na táboa con 36 puntos, mentres que o Arousa baixa ata a última posición con 26.